40 días en pediatra e sen trazas de que o haxa. Esa é a situación na que se atopa o Centro de Saúde de Cuntis. O médico de pediatría que había foi trasladado para o ambulatorio da Estrada. Dende aquela, os pequenos da localidade teñen que desplazarse a Caldas ou Moraña para seren atendidos. Para denunciar esta situación, hoxe volveu tocar sair á rúa para defender a sanidade pública. E o terceiro venres reivindicativo na localidade. Os veciños din que seguirán reclamando que lles corresponde un pediatra e a mellora xeral da asistencia sanitaria. Fan falta máis médicos, están aí a consultas, están cerradas, algúns médicos están cerrados, non traballan, e non sei por qué, non é xusto. Non sei que se pretende neste concello se sacar todo o centro de saúde e leválo para outro lado. Temos que protestar e tomar igual medidas máis severas contra isto. Ese incremento da presión que demandaban hoxe algúns veciños ás portas do ambulatorio xa atopou resposta na Casa do Concello. As 4 formacións con representación no consistorio acordaron este mediodía levar o asunto ao Parlamento Galego a través dun documento conxunto. Dende o bipartito local aproveitaban hoxe para cargar contra os Sergas polo deterioro das prestacións do centro de saúde da localidade. Non é normal que os veciños e veciñas de Cuntis non poidan dende fai 40 días estén sin o servicio de pediatría, nos tiñamos que desplazar a Caldas, as vistas de espera pois son interminables. O trato por parte da Xunta de Galicia é lamentable, non estamos falando de un capricho, senón que é un servizo básico para a cidadanía. Ademais das 3 formacións de esquerda, o PP tamén se sumou ese documento segundo din para corrixir as deficiencias que está a sufrir o centro de saúde. Pois intentar conseguir algo para Cuntis e intentar que estas cousas xa que pasan aquí solucionarnos aquí e que noutros sitios que tampouco intenten, que non ocurran. Ademais, a proposta de veciñanza vais organizar unha marcha manifestación polas rúas de Cuntis. A medida conta tamén co apoio de todas as forzas. Non estamos dispostos a seguir acatando este trato e máis recortes nas prestacións sanitarias que a Xunta de Galicia do Partido Popular nos está dedicando. En veciñanza somos partidarios de manter as protestas. A manifestación terá lugar o vindeiro 5 de decembro a partir das 8 da tarde.